David ten unha etimoloxía mítica e andan mitos tan fermosos que ben merecían ter un chisco de verdade. O nome antigo de Tui é Tudai na obra de Ptolomeo, xeógrafo do século II despois de Cristo. Pero nos escritos de Plinio o Vello e de Silio Itálico do século I despois de Cristo, ten a grafía helenizante Tuide, porque o mito contaba que o heroe homérico Diomedes, despois da guerra de Troia, alá polo 1240 a.C., fundara esta cidade cun nome que evocaba o do seu pai, Tideus. A aduanada chegou mesmo a xerar dous Tui, un, o maior, na beira portuguesa do Miño, e outro menor na beira galega. O caso é fabular. O prelatino Tudai podería remitirse, inda que a cousa non sexa tan clara como nos gustaría, á base teuta, característica das linguas indoeuropeas occidentais, entre elas as célticas, e que significa pobo, comunidade ou grupo. Nunha inscripción latina do mosteiro de Ribeira, en Xinzo de Limia, témolo epíteto Toudadigoe, que é pegada certa do deus céltico Teutatis, é dicir, o deus da comunidade, do pobo. Desta base teuta temos un bo exemplo actual no xermánico teutones, que son os da comunidade, do pobo, sinónimo de alemáns. Ben falado. Cal é o deporte no que hai que meter o balón nunha canastra? O baloncesto. Ves que me sebes. O escudo de Galicia ten sete cruces que representan as cidades de Santiago, Betanzos, Lugo, Mondoñedo e Ourense, e a partir do século XVI tamén a Coruña e Tui. En Tui teñen un galego moi florido, e para dicir que alguén lle cae en gracia a alguén din que lle cae diante da pestana. E para dicir que non lle creen nada do que está a contar din aínda ti caias onde foi iso. Pero a mí o que máis me gusta de todo o que aprendín en Tui é este consello: hai que aforrar cos dentes para comer coas enxibas. Comemos cos dentes cando somos novos ou adultos, comemos coas enxibas cando somos velliños. Aforrar cos dentes para comer coas enxibas é un magnífico consello. Abur.